explicareivos por que estáis aquí. Estáis aquí porque sabedes algo. Ainda que o que sabedes non o podedes explicar, pero percibidelo. Foi así durante toda a vosa vida. Algo non funciona no mundo. Non sabedes o que é, pero está aí, como un machado clavado da vosa mente, e está vos toleando. Sabedes do que estou a falar? Iso rodeanos. Está por todas partes, mesmo agora, nesta mesma sala. Podedes ver, se mirades pola xanela, os acendedes de televisión. Podedelo sentir, cando ides traballar, cando saídes tomar algo, cando pagades os vosos impostos. É o mundo que foi posto ante os vosos ollos para ocultarvos a verdade. Sodes escravos. Igual que os demais, nadichedes en cativerio. Nadichedes nun cárcere que non podedes encheirar, nin saborear, nin tocar. Un cárcere para a vosa mente. Por desgraza, non se pode explicar o que habedela ver cos vosos propios ollos. Esta é a vosa derradeira oportunidade. Despois, non poderedes botarvos atrás. Se tomades a pílula azul, fin da historia. Despertaredes a vosa casa e creeredes o que quirades crer. Se tomades a vermella, quedades no País das Maravillas, e nós ensinaremos vos hacia onde chega a tobeira do coello. Lembrade, o único que vos ofrecemos é a verdade, nada máis. Vinde connosco. Alguna vez tiveches un soño que parecese moi real? Que ocorrería se non pudesedes despertar ese soño? Como diferenciaríades o mundo dos soños da realidade? Non pode ser. Ser que? Real. Querido público, despois de... Ese é o final. Todos os que din que a verdade non existe son os mentiranos. Que bonita, a verdade, que bonita. É bonito dicir a verdade, se alguén se pregunta e lle dis a verdade, claro. Que bonito iso. Que raro, pero que bonito. Para empezar, se me obrigaran a dicir unha verdade, diría: sen enquedanzas estamos mortos. Que bonita enquedanza, bonita palabra para que saiba o que significa. É bonito dicir, teñen enquedanzas, que bonito iso. Pero sen enquedanzas estamos mortos. Que bonito morrer. Fanche unha festa na que todo o mundo está fatal, menos ti, que estás aí estupendamente despois do teu suicidio, pensando en se te vas a reencarnar nun cisne ou nun escarabello peloteiro. Buscar leva a frustración, pero se non buscas estás morta, así que hai que buscar, pensar e frustrarse. Que bonito todo iso que di, pero é que non entendo. De verdade que ás veces ata me custa ser positiva, ti que dis? Tranquilos, sabemos onde estamos. Isto é España, e para que non se aburren imos falar de sexo todo o que poidamos. Habrá espidos, violencia, insultos, bailes, de todo. Pobriños, que inxenos. Se queredes ver parvadas, marchades para casa e poñedes policía. Eso, que queira que se erga, que se vaya. Total, xa pagaste esa entrada, non? Así que nós estamos satisfeitos. Nós aquí estamos de maravilla, e o escenario non son medio natural. Pero iso sí, non se admiten devolucións, así que bonito estafar, que bonito. E o mellor é que veñen como nós, como non sabías. Isto é un teatro, non hai nada máis bonito que un teatro. Disfruten, gocen connosco. Ai, gozar, que bonito. Chega un macho pirolo. Verdade, deixenme levar. O teatro é maravilloso. O teatro é máxico. Nunca disfrutarán como aquí. Nunca. Eva, pero onde vas? A función? É que estou moi cansa. Onte fixemos un ensaio xeral de puta nada. Pero eu hoxe vou facer o que me dé a gana, que estou moi cansa. Vou facer o que me dé a gana. Pois é, o que lle dé a gana, eu tamén. Eu vos contar con un morillo encantador, simpático e significante. Pero creo que lo voy a sacar la chorra. Pues he venido aquí a ligar. Yo a quitarle la novia a este. Que desastre. Que salgan os payasos, por favor. Que saian os payasos, que saian os payasos. Pero cállate, hombre, un respeto al artista. Que era artista y a ti también. Oye, Bueno, aquí falta un pouco de sal e pimenta, Azúcar. Azúcar. Está bien.
chico! É certo. Bos días a todos e a todas. Isto que acabamos de actuar era unha representación metafórica do incendialismo musulmán nas influencias dos países de tradición francófona. Vexo que non entendestes vostedes. É normal, non sodes un público culto. Que lle imos facer? Pero a mí tanto me ten actuar para un público culto como unha niñada de maiores como vostedes. Disfruto igual. Bueno, que é momento de aplaudir. Gracias. Ninguén me vai a tomar en serio despois desta obra. Pero que emoción tedes aquí? Emoción sería que un actor se parase o corazón en escena ou que unha actriz se pusese de parte durante unha obra. O que a policía cerrase un garito, como pasaba antes, o que a ti se che quera un foco na cachola. Pero levamos anos vindo o mundo do teatro. Vimos un mundo de obras e nunca nadie lle caeu un foco na cachola. O teatro sempre decepciona. Vais para Nicos? Sí, pois esperad un momentiño, que teño que dicir unha cousa. Outro día eliminei unha amizade de Facebook. Pude aguantar os comentarios rancios do votante de dereitas. Tamén ao peante de turno considera xente guai que viaxa moito. E ata me vou facendo a este vasto grupo de defensores da crianza con apego. Pero con Pablo Alborán, que non se meta nin Dios. Non paso. Vamos a sacarnos un selfie para o Facebook. Que non pense esta xente que non somos felices. Cultura. Bonita tamén. Quen sabe que pode ser isto da cultura? Bonita tamén a cultura. Bonita. Xosé Sarucán dicía: cultura é sinónimo de civilización e progreso intelectual. Lord Chesterfield dicía que a cultura adquírese lendo libros. Arthur Koestler: dúas medias verdades non fan unha verdade, e dúas medias culturas non fan unha cultura. A cortesía é a principal mostra de cultura. Baltasar Gracián. Gracias por David. É que viña no guión. Veña, que citando autores non imos saber que iso é cultura, pero polo menos saber que intentar. Non tentamos educalos. Para iso están os seus pais. Que entre la pote algo lles ensinarían, non? Imos explicar isto clarísimamente. Imos empregar a lógica da nosa maravillosa linguaxe para ver que impresión ten o español medio da cultura. A cultura é moi bonita. En España hai moita cultura. Vaya, onde vai parar a cousa? En España hai moitísima cultura. En España hai cultura de sobra. E veña aí te deches. En España hai montes e moedas de cultura. Veña, sobra cultura en España. Esa é a clave. En España, a cultura sobra. O mundo real é para as persoas que non saben imaginarse algo mellor. Van por un documental na segunda sobre a Iglesia Católica. Titúlase A nosa Iglesia, a institución máis humana da nosa vida. Eu pregúntome, cal é o seu lado máis humano? O que rexeita os homosexuais? O que discrimina a muller? O que condena o uso do condón nos países pobres? Todo o mundo coincide en que a segunda cadea de televisión española é a mellor cadea de televisión do país, grazas á súa variada oferta cultural e os documentais de enorme valor e contido educativo. Pero, algún de vos ve a dúas? E un, e dos, tres. Con un pouco de azúcar esa píldora que os dan, la píldora que os dan, pasará mejor con un pouco. Este é un espectáculo pretencioso e fallido. Que cruel eres, tía. A ver, ti en serio crees que se entende o que o director quería dicir? O director non quería dicir nada. Quería circo, como dixo a mí. Quiero circo! Que tal estáis, xente? Ti, guapito, ven. Así, perfecto. Ti se lle queres cantar o mundo, cántalle. E vos tocado que te irades, Once upon a time, you
the nights I never lied. My father told me. O meu pai un día dixo, estas son as noites que nunca volven. Vivirás cando seas maior polos teus días jóvenes. Se tes medo, pensa en mí. O meu pai díxome, non dixes isto a seu irmán. When I pulled out like a finding capital, running into the shining stars. He said, "Was meant to find you. Don't forsake me, that's what you're saying. I you home right where you are." One day my father, he told me so, don't let slip away. He took me in his arms and said, when you get older, you want relive your younger days. Think of me if ever you are afraid. He said, one day you'll leave this world behind. So if I lie, you will remember. My father told me when I was just a child. These are the nights I never lie. My father told me. Bueno, nos aquí queríamos transitar dunha escena a outra con imaginación e con estilo, como Nacho Duarte, pero ao final botamos de morro e fixemos como sempre. Ímonos ao teatro de Shakespeare, quedamos de cultos e máis fácil non pode ser. Sí, desde Rosalino, na época dourada do teatro inglés, contábano todo e deixábano ben clariño. Non se curraban nada as transicións, así que ala vai. O mundo vive en inverno, The world lives in winter, agardando a súa primavera. waiting for its spring. O mundo é como un paxaro cego que vive na néboa. The world is like a blind bird who flies in the fog. Ser To be ou non ser, or not to be. ser ou non ser. To be or not to be. Carallo estúpido isto, ou eres ou non eres, non sei que tanto rollo con este monólogo. Penny, she's stupid. Or you are it. I don't know. It's a big rollo. Branco en botella, White in a bottle, milk. ser amoroso, ser feliz, ser idiota, ser humano. To be living, to be idiot, to be human. Poesía, desexo amarte dunha maneira pura. Poetry, I want to love you in a poor way. Ardendo, Burning, viva, living. delicuescente. Estás me tomando pelo? Non eras ti que falaba inglés tamén? Estás improvisando, Estás parvísima hoxe. Pero parvísima. Natalia é a miña irmá. Natalia é a miña moza. Non entendo como a Nata non lle anoxo ese tipo. É un imbécil. Natalia tan aberta e liberal. Non te persuizos. Entende as envexas e fraquezas alleras. Non soporto velos xuntos. É unha aberración. É unha fonte de comprensión. Natalia ten 6 anos. Ten 12 e o amor non ten idade. A min, de verdade, que me encantan os homes. Penso que son un encanto. Se consegues permanecer fría e analizalos de lonxe, daste conta de que en realidade son vos. Son simples, sinxelos, como cadeliños. Aos cans gustanlles os osos, non? Pois aos homes gustalles o sexo. E como un can, chámalo dicindo, sexo, sexo, ven aquí. E o home ven movendo o rabiño. Son adorables, pardos, pero adorables. Sending the clowns é unha expresión teatral que se utiliza no circo cando todo vai mal. Significa, literalmente, que saian os payasos. Así que, sending the clowns. Pablo, dime. Eu creo no amor. Eu tamén. Quero enamorarme. E ser feliz. Hombre, iso todos. Estou farto de que non me funcione ninguna relación. Ti tranquilo, home, que todo chegará. Non quero a verdad, quero xa.
Xa eres gay? Sí? Vale, pois eu tamén. Que? Claro, como quero ser homosexual, vas ti e tamén. Pero ti que chingo. Es un copiota. Que vais che badar se eu quero facerme gay? Que non podes ser gay. Si, veña, por que non? Baixo os pantalóns. A ver, vamos a ver. Baixo os pantalóns. Pero hai que remontar pa Abaixo os pantalóns. Pesado. Ves, ti non podes ser gay. Sí, porque digas ti, non? Mira que cartón leo. Con mi musiño, seguro que os mercachas no Carrefour. Pero sí que valo. Mira. Boxers de Calvin Klein. Para mí é un paso lóxico. Ti fórzalo, non é un paso lóxico. Que terá que ver iso, home? Que non podes ser gay, non insistas. Por que non? Si me gustan os hombres, A encántame. ver, cal. Brad Pitt. Iso non ten mérito. Brad Pitt, Paul Newman, Robert Redford, todos isos non contan. Non és gay. Pero a ver, home. Díxeme facerte gay. Non. Se ti non te vai molestar. Non. Díxeme facerme un pouco gay. Non, como que un pouco gay? Sabes? Un pouco gay. Non se pode ser un pouco gay. Está ben, pois. Fágame gay un mes e despois o deixo. Non. Fágame gay un par de semanas e está. Vale. Gracias. Pedro, Que? xa somos gays? Sí. Que ben. Sí. Podemos seguir xogando a fútbol? Sí. Supoño que sí. Ah. Hai tanto que somos gays? 3 minutos, máis ou menos. Vale. Ben. Eu non me sinto distinto, ti? A verdade é que tampouco. Haberá que facer algo máis. Non sei. Nos damos un bico? Que dices, Paro? Sí, tens razón. Ainda hai un pouco que somos gays. O mellor mañá. Non. É cedo. Entón, Que es moi maior para mí. Ao final, unha pequena conversa, un recordo, un momento, pode afectar a toda a túa vida. Toda a vida. O teatro libérate da realidade. É como unha droga. Pero o que é certo é que se vive algo que é irrepetible. Vivimos outras vidas. E anda que vostedes presencien tan só unha pequena parte dela, a vida existe na súa totalidade. Esta situación, sin embargo, podría empeorar nos próximos meses.
CDG. De verdade, o teatro contemporáneo é genial, porque non o curramos un carallo. E como se entende, é porque é simbólico é tomar por culo. Sabes se está facendo un teatro postmoderno ou se non se llama. Pero bueno, por lo menos López sabía algo de arte de escribir. Ahora importa tanto o texto como o silencio. Así que transite ninxela. Transite con luz, que é bonito. Que miras? Hai un músico ali. Ao final con galegos. Eso é que merecían, eh? Amor, yo sé que quieres llevarte mi ilusión. Amor, yo sé que puedes también llevarte mi alma, pero ay, amor, si te llevas mi alma, llévate de mí también el dolor. Llévame todo mi desconsuelo y también mi canción de sufrir. A ver, sabemos que isto é un desastre, xa o sabemos, vale? Pero isto é un desastre para vos. Para ti. Para ti. E para ti. Y esto se llama bache. Irene, Para que non nos traten de prepotentes, imos facer algo máis cotía, máis recoñecible. Agora imos transitar entre escena e estilo Buenafuente, como na tele. Na tele, para pasar dunha cousa a outra é genial, porque non se esforzan nada. Ser artista é unha gozada. A xente entende que seses especial, raro. Idiota, que é o mesmo. Mellor ser idiota que sofres menos. Pois sí, pasarse de listo sempre sae mal. Somos idiotas. Home, tampouco quería decirlo tan claro. Estano pasando ben? Como nos alegramos. Total, xa que estamos, seguimos. Aquí están todos coros. Voume. Ai, unicornio. Hola, boas tardes. Quería hoxearos. Este de aquí
siquiera me caes ben. Polo de agora. Estás tola. Para nada. Dasme medo. Cobarde. Tola. Patético. Manipuladora. Cabezudo. Prepotente. Que é comigo? Cando? Hoxe ás 10:30 na Quintana. E imos a onde ti queiras. Bueno. E podes pagar ti, a min iso do machismo non che me ofende nadiño. O 99% dos meus calcetins non teñen parella e non os vexo chorar por iso. A síndrome de Wendy defínese como o conxunto de accións que realizan a persoa por medo a ser rexeitada, pola necesidade de sentirse aceptada e por medo que ninguén a queira. En resumo, é unha profunda inseguridade na arerante busca da seguridade. Maniféstase coa necesidade absoluta de satisfacer ao outro, normalmente a parella ou os fillos. Pero para falar dun auténtico síndrome de Wendy é preciso ter en conta que todas estas accións se basean no terror ao abandono, que son inmutáveis e que persisten teimudos co discorrer do tempo. Ñumi chiqui, remóntame a física para explicar que a mera observación dun experimento pode variar o seu resultado. Descartes dicía que se lanzas unha pedra a un río, provocarás algo que derivará no caos, como a este. Interesante. Sí, é a teoría do caos segundo Descartes. Sí, Descartes. Non sei moi ben que era, pero dixéronme que era algo rubio e que lle gustaba a salsa de tomate. E iso é o que quera onte. Eva, non estás sabendo para nada. Agora tocaba o de tocar. Ah, merda. É que... Non, e que teño que ser eu, non? A directora non sabe... Queres tocar xa e calar a boca? Vale, vale. Voy caminando por la vida, sin pausa pero sin prisa, procurando no hacer ruido, vestido con una sonrisa, sin complejo ni temores, canto rumba de colores, y el llorando me hace daño siempre, cuando tú no llores, ay, siempre, cuando tú no llores, ay. Eva, isto como era? Fala de chegar a non sei onde, aínda que ignora cara onde van, porque esquece que a vida agocha para cada cousa o seu lugar. Deixa pegada o que camiña, e iso é todo importante. Vas para diante mentras non paras. Ti escolles, Eva, non pares, camiña. Eu escollo, non paro, camiño. Camiña, disfruta do camiño, e non deixeres nunca de caminar. Ten 43 anos e peina canas. Só son canas, é un proceso natural e comprensible. Xa. Pero nestes últimos 3 anos tivo que escoitar de todo, dende comentarios como por 5 euros quitas os anos de enriba, ata o de mamá, es máis bella que a veciña, que ten os mesmos anos que a ela. A verdade é que non lle incomodan demasiado estas parvadas, pero claro, os anos comeza a fartarse de explicar o que é obvio, que vai bella, que ten canas. E por que hai de disimular? Por qué? É unha convención social, e en outros contextos as convenciones tienen carácter de lei no escrita, como por ejemplo que roupa é máis adecuada para un hombre e cual para unha mujer, di Wikipedia. Ou levar a máscara de que non somos, replicaría Oliver Sacks. Encaixar abúrrelle, ou máis ben abomínalle. Despois de tantos anos de educación e tantos anos de democracia, seguimos saturando anuncios como o de caldo de Navidad a neto, que son propios de outro século, ou comprobando nos xornais que ainda hai xente que se quita a vida por non encaixar en esta sociedade. Como dicía Carmen López en Fora de Xogo, eu prefiro virar tola, prefiro. Este texto roubámoslo do Facebook de Serrallo Torrado. A vida acábase cando deixas de soñar. A esperanza, cando deixas de viver. E o amor, cando deixas de coidar. Todos
dicimos afinar a creatividade e, con todo, todos a castigamos de forma implacable cando cuestiona as nosas crenzas. Odiamos a incerteza cando non a provocamos nós. Por iso, a sociedade nos dá tantas veces coa porta na cara os creativos e obrigos a superar unha educación onde se premian a imitación, a uniformidade e a memorización e onde se penalizan a intuición, a individualidade e a diferenza. Obrigan a que todas esas persoas creativas sexan corrixidas. Eles deben ser corrixidos e de contado. Aos psicólogos estadounidenses Valina Dodson e Eric Westby ocorreusedes en 1995 a genial idea de cruzar os datos dos alumnos creativos dunha clase cos dos preferidos dos profesores. Entón descubriron que os profesores non admirar a creatividade, pero prefiren os estudiantes obedientes. Entón, compórtanse con eles como xefes que estos mesmos alumnos atoparán cando teñan que traballar. A mensaxe que reciben dende a infancia é moi clara. A estima e o recoñecemento que recibirán das autoridades depende das habilidades coa que acatemos as súas ordes. Páganos para pensar, non para discrepar. Entón, os adultos innovadores son polo xeral nenos crecidos que, ainda co paso dos anos e das décadas, nunca deixaron de xogar e de imaginar con cores, olores, imaxes e até as súas propias vidas. No libro Why to Create, os autores destacan este xogo perpetuo como unha das 10 grandes características das persoas creativas. E dan a voz de alarma. Por qué? Porque nos últimos anos os colexios reduciron o tempo de xogo e con isto os pais cada vez máis ocupados engadíronlles actividades extraescolares, limitando o tempo para imaginar todos os mundos posibles. Esta imaginación é o xerme do pensamento crítico. Xa non teñen tempo para xogar, xa non teñen tempo para crear. E o esencial, xa o saben, é invisible aos ollos, ainda que ás veces se nos esqueza. Se vestimos un neno de rei, tratará de comportarse como un rei. Esforzarase todo o máis que poida para esquecer o neno que era e asumir por veces unha nova personalidade. Estou seguro que no trasvase deixará escorregar concepcións, ideas, acenos, pero que, sen dúbida alguna, estaban nel. ¡Soy el rey del mundo! Señores, o rei do mundo. Din que un neno se está en primaria ten que moverse cada 20 minutos. E se é máis pequeno, ten que facelo todo o tempo. Decirlles que non se movan é como pedirlle a unha planta que deixe de crecer. Pregúntome, cada canto tempo temos que movernos os adultos? Ah, e se queren, móvanse. Aquella
Wendy volve a casa cos nenos perdidos e os seus irmáns. A señora Darling levouse a man ao corazón e exclamou: «Oh, por que non podes quedar así para sempre?» Non volveron falar máis do tema, pero dende ese momento, Wendy soubo que tiña que facer. Iso se sabe a